O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, destacou a importancia da colaboración e do traballo conxunto da sociedade e as administracións para acadar a plena integración social e laboral das persoas con discapacidade. Durante unha visita á Fundación Down Compostela, Feijóo agradeceu a oportunidade de poder estar na asociación e coñecer in situ o seu labor, incidindo na idea de que derrubar barreiras exixe dun compromiso conxunto da sociedade, incluído o mundo empresarial e as administracións públicas, pasando polos interlocutores sociais e as entidades de movemento asociativo da discapacidade como esta fundación. E por iso esa oferta pública de emprego que temos cada vez que agrandar máis para determinado tipo de disminución intelectual que non é tanta como algunha xente cree, o contrario, teñen outras variantes moi positivas, creo que as administracións públicas temos que mandar unha mensaxe de compromiso. Vamos a intentar seguir incrementando as prazas, e vamos a intentar seguir axudando a cofinanciación destos centros, pero tamén a sociedade civil, as empresas. Nesta liña, o responsable autonómico lembrou a posta en marcha polo Goberno galego da Estrategia de Inclusión Social Horizonte 2020, unha folla de ruta para facer realidade a inclusión e que sempre está aberta para as achegas, as demandas e as necesidades de colectivos como os que representa esta fundación, aseverou. Feijóo referiuse a esta iniciativa como a prova de que a Xunta está a carón dos que máis o necesitan para escoitalos e para tentar dar resposta ás súas necesidades, e animou a Fundación Down Compostela a seguir traballando para mellorar as condicións e a calidade de vida das persoas con síndrome de Down ou outra discapacidade individual, procurando a súa plena integración familiar, escolar, social e laboral.